Ya estamos sentados, joder, ¿vale? Miren, de la televisión. La casa.
celebradas que máis podían ser se non se nos houbera coado o COVID polo medio. 44 mostras folclóricas internacionais. E hoxe empeza coa mostra folclórica infantil, na que van a actuar o grupo Xoaniñas de Saiñas de Xove, o grupo Mistura de San Cibrao, os do 21 de Ovicedo e os grupos infantís de Baguas da Terra, Ledaíña, Abrente e Brandán, tendo como invitados especiais a Asociación de Coros e Danzas de Badajoz. Están situándose xa os gaiteiros, o grupo de música infantil e xuvenil de Baguas da Terra. Comentabanme fai un momento que posiblemente é o grupo, o único grupo de España que está acompañado con grupo de gaiteiros infantís, porque bailan nenos e nenas pequenos, pero a música normalmente corresponde a xente maior, rodada, que cando aprenden música abondo son xa maiores. Viveiro ten a ventaxa de ter un conservatorio de música. Os gaiteiros, pandeireteiros, son novos, moi novos, porque aprenderon música desde pequenos. Por lo tanto, saudemos, recibamos o grupo de música galega de Baguas da Terra, infantil e xuvenil, con o noso aplauso. Bueno, e preparadevos para aplaudir máis aínda por esto, porque veñen os máis pequenos. Como se pode comprobar, non hai nervios. Os nervios gárdanse na casa e veñen a disfrutar. Moitos deles e delas é a primeira vez que actúan en público en esta mostra. Están casi todos cá. Moitos son a primeira vez que actúan. Os que estuvestedes aquí fai 20, fai 30 anos, vistedes bailar a nenos que os están no grupo de maiores. Xa non digo os das primeiras mostras folclóricas, que puidemos ver os pais destes rapaces bailando de pequenos e, en algún casos, a algún avó. En fin, estas son as novas fornadas de Baguas da Terra que cristalizan, en este caso, no grupo que se chama o grupo Ledaíña e que van a bailar Fuches tú. E a continuación dirán a pandeirada ao grupo de pandeiretas Abrente para tocar Pasei Dolores e Maneo. Empezamos mostra infantil da Mostra Folclórica Internacional de Baguas da Terra, que fai o número 44 da nosa historia, e empezamos con Ledaíña e Fuches tú.
Empezamos cos de Viveiro e seguimos alternando grupos de Viveiro e grupos visitantes, entre os que están os da comarca de Viveiro, pero tamén os invitados especiais que veñen desde Badajoz. Quen agora ven do occidente de Viveiros, que interveñen hoxe. Da parte occidental están os de Viveiro, da parte oriental están os de Xove e os de San Cibrao. Ben, agora ven os do Vicedo, os do grupo, os do 21, e van a interpretar Xota de Bouzane e Xabaxans e Liñares e Xota de Sofán. Son os do 21 do Vicedo.
foi a interpretación do grupo representativo do Vicedo. Son os do 21 e volven os de Viveiro. Van a actuar a continuación as pandeireiras de Brandán, o grupo de danza de Maitiña e danza de Ledaíña e tamén o grupo de danza de Brandán. O orden é primeiro as pandeireiras interpretan Serán no barrio do Ceo, é unha jota, a continuación Ledaíña baila Maitiña e logo baila pandeirada o grupo Brandán. De novo, os de Viveiro. Cuando vienen de la ronda, 32 motos, 32, ni se tantos alrededores, no me estén desmirando cuando tiña ya mejores. Así le canta bailando, caramba que baila venda, una bota no aire, otra polo aire.
continuación, os convidados especiais desta mostra folclórica infantil e juvenil que o Grupo de Coros e Danzas de Badajoz. Grupo creado ano 1984. Podemos aplaudir para iniciar a súa entrada. Todos os seus componentes pertenecen á Escola de Música e Danzas Populares que rexenta a asociación. O seu repertorio son danzas da alta e baixa Extremadura con diversos vestuarios correspondentes. Teñen actuado en festivais en Luxemburgo, en Grecia, en Murcia, en Lugo, na Mostra Folclórica Internacional de fai agora 14 anos estuvo este grupo e organizan desde hai 21 anos, desde o 2002, o Festival Folclórico Nacional Infantil Ciudad de Badajoz, que celebrou xa a súa 21ª edición, na que participou precisamente Vaguas da Terra, o pasado mes de xuño. Van a actuar en dúas ocasións, agora é casi o remate desta mostra. Nesta primeira parte van con indumentaria de traxes de campesinos e Santa Amalia da provincia de Badajoz, van a interpretar o fandango de Albuquerque, un fandango na honra da Virxen do Carmen, patrona da cidade, La calle de arriba, unha canción satírica procedente do pobo de Montijo, Jota de la Uva, a xota máis representativa do folclore extremeño e en concreto da provincia de Badajoz, e Verdigallo, unha danza procedente de Olivenza de pasado histórico portugués. Recibimos, pois, o Grupo Coros e Danzas de Badajoz, intérpretes invitados especiais desta 44ª Mostra Folclórica Infantil e Juvenil.
Grupo Coros y Danzas de Badajoz, rematando con sons, con resonancias portuguesas propias da cidade de Olivenza en tempos na mesma raya parte portuguesa e agora plenamente española. Veña a continuación dous dos grupos de Viveiro, que son Ledaíña e Abrente. Pero antes, unha cuestión, acaban de poñerme unha pulseira que para recordarme onde estamos. Vaguas da Terra de Viveiro. Bueno, que Vaguas da Terra este ano, para que quen queira poida presumir de Vaguas, presumir de Viveiro e presumir da mostra, fixo camisetas, fixo bolsas, fixo pulseiras que se poden mercar no edificio do antigo concello, bueno, pois para difundir a mostra, para axudar tamén a mostra e para presumir da mostra. Con ela seguimos. Veñen agora os de Viveiro e van a interpretar en primeiro lugar o Grupo Abrente, o Espantallo e o Grupo Ledaíña. A continuación, a Rede. Esta danza de o Espantallo, precisamente Abrente, bailouna en Badajoz o pasado mes de xuño dentro da mostra folclórica do Grupo de Coros e Danzas. En primeiro lugar, Abrente, pois, con o Espantallo.
Estando nunha cidade mariñeira é lóxico que haxa sempre unha referencia ao mar, como neste caso a peza a rede, o que pasa que estamos afeitos a vela bailados por os maiores e non por xente tan nova, pero tan ben feito tamén. Veñen a continuación os de Saíñas de Xove, é a parte infantil, grupo Xoaniña, dentro de Saíñas de Xove. Antes estuveron os de Occidente, os de Vicedo, ahora os de Ourente, os de Xove, que van a bailar o maneo de Limiño A, Muiñeira de Bardáns e de Laranxiña e a Jota de Baralla. Son os de Xoaniña de Saíñas de Xove.
Veñen a continuación de novo os de Viveiro. Son os do grupo Abrente. Van nos ofrecer dúas danzas xa tradicionais na mostra folclórica infantil, coñecidas de todos. Son picato e chicharriños.
Ben, a continuación o grupo convidado que lle faltaba por comparecer diante de todos nós, que é o grupo Mistura de San Cibrao. Van a interpretar tres pezas: a Muiñeira de Pior Negro, a Foliada de Sobreo e a Xota de Menruíta. Son os de San Cibrao, grupo Mistura.
Estamos xa na recta final da mostra folclórica infantil e juvenil. Veñen agora os de Viveiro, logo os de Badajoz e remate da festa con grupos de Viveiro. Esta intervención que agora vamos a contemplar son, en primeiro lugar, o grupo Abrente con Xunqueira, logo Bandán con Un conto na fiada e por fin a pandeiretada de la raíña que a Mazurca de Xirei. De novo, os de Viveiro.
Está xa situado o grupo musical de Corso e Danzas de Badajoz para esta súa segunda intervención para despedida. Van a interpretar 4 temas. Cruz Bendita de Mayo, que é unha danza de paloteo na honra da Cruz de Mayo, Sones de Monte Hermoso, tamén denominado El Pollo, Fandango del Limón, un fandango originario de Villanueva de la Serena, e Fandango Oliventino, conocido popularmente como Picoteado. E a despedida de Coros e Danzas de Badajoz. Bendita de Mayo, a veros vengo. Bendita de Mayo, a veros vengo. Con el alma y la vida que más no tengo. Con el alma y la vida que más no tengo. Cruz bendita de Mayo, a veros vengo. En el monte Calvario, la golondrina. En el monte Calvario, la golondrina. Le quitaron la quitó la mil espinas. Le quitaron a Cristo la mil espinas. En el monte Calvario, la golondrina. Cruz bendita de Mayo, resplandeciente. Cruz bendita de Mayo, resplandeciente. Bendita y alabada sea para siempre. Bendita y alabada sea para siempre. Cruz bendita de Mayo, resplandeciente.
así con la pata la vuelta al revés. En la puerta de la iglesia venden zapatos para que tú vendí tú que está descalzo. Y así con la pata y así con el pie. Y así con la pata la vuelta al revés. Dice que la
foi a despedida de coros e danzas de Badajoz. E imos o remate cos de Viveiro. Pero pedimos vos que permanezades un pouco máis nos vosos asentos en canto acabes da peza, porque vais a facer entrega a cada parella dun grupos participantes e un agasallo que lles lembre que estuveremos participando na mostra folclórica de Viveiro. A despedida pois será cos de Viveiro, grupo Abrente, precisamente con unha peza que interpretaron en Badajoz con motivo do Festival Folclórico no que participaron representando a Galicia o pasado mes de xuño. Imos ver e escoitar Chovendo en Santiago polo grupo Abrente. Non remata aínda o acto e vamos a facer entrega a cada parella representante dos grupos participantes dun agasallo da mostra. E a entrega vai nos facer unha parella do grupo Abrente, que representa os de Viveiro. Lembramos de todas as maneiras que teñen en conta mañá 10:30 da noite, Festival Folk en este mesmo escenario. O sábado ás 10 da noite, espectáculo especial México a cargo do grupo que participa na mostra internacional. E
por fin a gran gala internacional ás 8:30 da tarde na Praza Maior o domingo. Grupo Compañía do Sol de Corea do Sur, Ballet Folclórico de Arte Argentino da Argentina, Compañía Nacional de Danza de Nieves Paniagua de México, Conxunto Folclórico Nacional NAT de Kazajistán e Grupo Baguas da Terra de Viveiro. Chamamos pois o grupo representante, a parella representante do grupo Abrente, que vai facer a entrega, e entón pedimos que vayan vindo en primeiro lugar unha parella do grupo Xoaniña de Saíñas de Xove. Grupo Saíñas de Xove reciben o agasallo da Mostra Folclórica Internacional número 44. Pedimos agora que veña unha parella do grupo Mistura de San Cibrao. Grupo Mistura de San Cibrao. E os do grupo Abrente fanlle a entrega. Grupo os do 21 de Ovicedo. Convidados especiais a Asociación de Coros e Danzas de Badajoz. E por fin a parella do grupo Abrente vaille entregar o agasallo a unha parella que representa a todos os grupos e todos os componentes de baile de Viveiro. En este caso son dúas parellas. E rematamos así, Mostra Folclórica Internacional Xuvenil e Infantil, edición número 44, remata hoxe e emplazámolos para mañá, 10:30 da noite, para o Festival Folk. Boa noite, boa música e ata mañá.